comarca da Coruña. Por iso, pídolles a todos vostedes que teñan en conta que o vindeiro 20 de novembro non van escoller o presidente do goberno, non van escoller se o señor Rubalcaba ou o señor Rajoy vai ser o futuro presidente do goberno, porque o sistema político no Estado español non funciona así. Non son unhas eleccións presidenciais, son unhas eleccións legislativas. Vostedes o vindeiro 20 de novembro van escoller os seus representantes, van escoller os diputados e os senadores que os representan pola circunscripción electoral da provincia da Coruña. E serán logo os diputados eleitos quen escollan presidente de goberno. Por iso, en primeiro lugar, pídolles que voten a quen sí os defende, que voten a quen sí os representa, nun momento onde amplios sectores da sociedade consideran que a maioría dos seus representantes, cando chegan a Madrid, se desentenden dos intereses e das necesidades dos seus representados. Pídolles, por tanto, que voten por aqueles que non se esquecen de vostedes, non se esquecen dos problemas e necesidades do pobo galego cando chegan a Madrid. Pero, ademais, o Bloque Nacionalista Galego nestas eleccións é o voto máis útil en Galiza para un cambio real de esquerdas. Porque as políticas públicas teñen que estar orientadas a satisfacer as necesidades das persoas, as necesidades da sociedade. Non poden estar rexidas por atender os dictados dos mercados. Por iso, o Bloque Nacionalista Galego advertiu desde o principio desta crise que unha resposta á crise económica fundamentada en cada vez máis recortes, o único que ia provocar era profundizar, alongar, agravar esa crise económica e provocar aínda máis paro. Como todos os indicadores económicos e como os últimos resultados da enquisa da poboación activa demostran, ademais, de maneira total e absolutamente concluinte. Por iso, desde o inicio da crise económica, o Bloque Nacionalista Galego defendeu con insistencia no Congreso dos Diputados e no Senado máis inversión e menos recorte. Porque é necesario máis inversión pública productiva nun contexto de crise económica, nun contexto onde a crise económica está provocando unha caída do consumo, está provocando unha atonía na iniciativa privada para estimular a economía, para inducir a recuperación económica e a xeración de emprego. E por eso insistimos tamén en propor máis inversión social, imprescindible para garantir o benestar, imprescindível para repartir, ademais, de maneira xusta e equitativa os custes que está xerando esta crise. Mais inversión social para garantir o benestar frente aos que están aproveitando esta crise, porque hai moitos que pretenden aproveitarse desta crise para desmantelar políticas públicas básicas para o benestar da poboación, para desmantelar, ir degradando, ir precarizando cada vez máis servizos públicos básicos cunha única intención: convertir prestacións sociais, servizos públicos básicos, como as pensións, como a sanidade pública, como a educación pública, en oportunidades de negocio para o sector privado, para que algúns se lucren co que teñen que ser prestacións e servizos públicos básicos para atender o benestar da población. Por iso, para o BNG, o primeiro objetivo das políticas públicas nun contexto de crise ten que ser contribuir á reactivación económica e á xeración de emprego, en vez de servir a banca. Permítanme que les aporte un dato. Saben vostedes cantos recursos públicos desde o inicio da crise se destinaron no Estado español a socorrer a banca privada? 129.000 millóns de euros. Ese foi un dos principais factores que provocou que se disparase o déficit e a débeda pública. Porque non esquezamos o que apuntaba moi ben Xosé Manuel Eloy, que esta crise orixinouse no sector financiero. Pois comprometéronse 129.000 millóns de euros para socorrer a banca privada. E que está a acontecer? Que despois de comprometer 129.000 millóns de euros, a banca privada sigue sin otorgar crédito. Un dos factores que está estrangulando a economía productiva, que está dificultando a recuperación económica, é a falta de liquidez, a falta de acceso a crédito que padecen familias, emprendedores, pequenos e medianos empresarios autónomos. E mentres a banca privada beneficiouse
de axudas por 129.000 millóns de euros, resulta que sigue pechando cada exercicio económico con beneficios e sigue repartindo dividendos entre os seus accionistas. Por iso, BNG propón outro camiño e propuxeron desde o inicio da crise. En vez de entregar diñeiro de todos á banca privada, apostemos por unha banca pública especializada en restituir o fluxo de crédito á economía productiva para favorecer a recuperación económica, en dar crédito aos autónomos, aos emprendedores, aos pequenos e medianos empresarios. Apostemos en Galiza por evitar que se venda a precio de saldo o que queda das caixas e convertir Nova Caixa Galicia Banco nun banco público de titularidade galega, para evitar que o aforro dos galegos e galegas, porque ese é o grave risco que corremos como país, sexa expoliado, sexa expatriado, sexa drenado fora de Galiza, en vez de ser investido en Galiza para que sexa un factor para o progreso e o desenvolvemento do noso país. E propomos, ademais, outro camiño para equilibrar as contas públicas frente aos recortes que practicou tanto o Goberno Central como o Partido Popular na Xunta de Galiza. Propomos aforrar reducindo drásticamente o gasto superfluo, o gasto improductivo, aquelo que non sexa un gasto necesario para favorecer a recuperación económica e para atender a políticas sociais básicas. Por iso, propomos simplificar a estrutura política administrativa do Estado, suprimindo institucións que son total e absolutamente caducas, obsoletas, como as diputacións provinciais, simplificando tamén o mapa ministerial. Non ten sentido que existan ministerios en áreas onde as competencias están transferidas á comunidade autónoma, suprimindo a administración periférica do Estado. Se as comunidades autónomas son Estado, poden elas perfectamente executar no seu territorio as competencias estatais. E propomos reducir drásticamente o gasto militar. A participación española en intervencións militares no exterior está representando un gasto d'1 millón de euros ao día. Desde que o Estado español enviou as súas tropas a Afganistán até hoxe, simplemente en Afganistán gastáronse 2.000 millóns de euros por parte do Estado español para manter unha intervención militar que só está contribuindo a destruir ainda máis ese país, a crear un estado de guerra permanente nese país, e só está contribuindo, por desgracia, ademais, en cobrarse un saldo de vidas humanas total e absolutamente irreparable. E propomos tamén, para equilibrar as contas públicas, sen ter que recurrir aos recortes que están practicando tanto o Partido Socialista desde o Goberno Central como o Partido Popular, actuar sobre os impostos, elevar a carga fiscal sobre os máis ricos, sobre os que realmente máis teñen, sobre as grandes fortunas, para acabar cunha situación vergoñenta. O Estado español resulta que está á cabeza de Europa. En paro, non hai ningún Estado na Unión Europea que teña unha taxa de paro que nin tan siquiera se aproxima a que exista no Estado español, pero ao mesmo tempo está tamén á cabeza de Europa, en baixa presión fiscal sobre as rentas altas, sobre os sectores máis pudientes da sociedade. O sistema impositivo no Estado español é totalmente injusto, recae a presión impositiva sobre as rendas baixas, sobre as rendas medias, mentres as rentas altas, os ricos, pagan 10 puntos menos do que se paga en Europa, e ademais o campeón de Europa en fraude e evasión fiscal. O fraude e evasión fiscal que practican as grandes fortunas, as grandes empresas, as grandes corporacións empresariais, representa nada máis e nada menos que a perda de 40.000 millóns de euros ao ano, que serían imprescindibles para atender políticas públicas necesarias para satisfacer as necesidades, os intereses básicos do conxunto da población. En definitiva, propomos en materia fiscal o contrario do que practicou o Goberno Central e do que propón o señor Rajoy. O Goberno Central